Pasou o que pasou, ante todo, é un intento de dar servizo público. Eu creo que é un proxecto fundamental para lembrar, para acudir a ver os acontecementos máis relevantes desde o ano 85 ata os nosos días e, sobre todo, porque creo que nos axuda a ver como foi evolucionando a sociedade galega desde que comezou a Televisión de Galicia hasta agora. Sacar o que é ese gran fondo de imaxes que temos desde 1985 en Televisión de Galicia, na cadea pública, trasladalo en pequenas pezas para que o cidadán, o profesor, o mestre de escola poidan descargar nun vídeo pequeno de máximo 3 minutos que poidan ver un feito, un personaxe, unha historia, algo que aconteceu e que está contido nese gran arquivo que temos nós, con horas e horas de producción e horas de esforzo dos nosos compañeros. Nós temos claro que non somos o arquivo de programación. Con pasou o que pasou, non se intenta facer un espello da programación de Televisión de Galicia. Queremos facer un espello da historia social, económica, política, institucional de Galicia. Daquel día lembro que cheguei no momento en que as explosións eran máis virulentas, estaba anoitecendo e, polas razóns que consideraron oportunas, as autoridades decidiron evacuar o monte na zona dos Cantís onde estaban barrancado o Casón. Bueno, como ven, cada vez son máis fortes, fortísimas neste caso. Ahora acaba de chegar a auga todo o barco nunha hora enorme. Eu cheguei no momento en que todos os medios de comunicación baixaban por orden da Garda Civil. Eu acababa de chegar para sustituir a un compañeiro e decidín que, bueno, que se chegara hasta ali que non iba a marchar para, aínda que mo dixeran, que non, mentres non me dixeran que había un peligro extremo e como ninguén confirmaba nada, pois decidín quedar. Son xa máis de 25 anos de historia desta canle pública e máis de 25 anos de historia deste arquivo que ten máis de 300.000 horas en arquivo e máis de 600.000 cintas en arquivo. Comezouse coa elaboración dun gran listado do que partir, é dicir, temos dende 1985 cantas cousas pasaron no terreo cultural, no terreo político, institucional. Entón, o primeiro que tiñamos que facer é decir de onde partimos, como estruturamos todo isto. Que se trataba de emborcar horas, simplemente, ou tratábase de outra cousa. E ao final chegamos á conclusión de que se trataba de outra cousa. Ocurre ás veces pois, que a xente te pode identificar con un acontecemento determinado, como neste caso, bueno, pois, porque nas primeiras horas ou nas horas inmediatas as explosións só estaba narrando, só tiñan constancia audiovisual do que estaba ocorrendo porque eu o narraba desde ali, pero creo que nunca un xornalista debe de formar parte do acontecemento. O primeiro que temos que facer é revisar os temas, é dicir, decidir entre ese listado que temos de carteira cal é o tema crítico que é o máis importante. A continuación, o que facemos é documentarnos sobre o que pasou, dependendo se é un feito informativo, un personaxe, etc. Despois pasamos directamente ao visionado dos materiais. Quizáis isto é o importante, é dicir, porque pensade que nun vídeo que ten unha duración de 1 a 3 minutos na web, é moi probable que o contido que haxa no propio arquivo sea de moitísimos minutos ou incluso horas, co cal o máis importante é lograr extractar o que define ese feito informativo, o que define ese personaxe, o que amosa realmente esa historia. Non hai dereito que ao cabo de 3 días un pueblo como a de Fisterra que non sepa nada. A xente dorme tranquilamente, pero ao mellor non se levanta. Os que fomos ali cos críos pequenos, que estuveron respirando ese fumo, a ver que nos pasa a nós, onde podemos mirar se temos algo no corpo, non? Unha vez que se ve o que hai, como podemos contar o vídeo, decídese o número de vídeos, montase o vídeo, é dicir, faise a edición de vídeo correspondiente,
documentase e, cando toca, súbese á web directamente dende o CMS cara á web da CRTVG, o dominio pasou o que pasou.crtvg.es. Que actualidade, que historia, en todo, abordar o conxunto, o todo da vida, é imposible. Podes ter xa unha visión retrospectiva de que ese feito, ese personaxe é fundamental para a historia e para o arquivo, ou o mellor, hai que esperar un tempo para avaliar de xeito eficaz esas imaxes, ese persoaxe, ese feito informativo. Francamente, si hai algo do que estea realmente contenta de ter feito foi o desenvolvemento deste proxecto. Creo que logramos entre todos xerar ese espacio común do que falábamos antes e que intentarei por todos os medios de que creza, de que as aplicaciones de móviles estean suficientemente pulidas, que avísovos que xa están en funcionamento para que as descarguedes gratuitamente. Que aconsello para un proxecto semellante? Primeiro, ter moitas ganas, telo moi claro. É dicir, que queres facer? Que servicio queres dar? Segundo, ter moi claro que é o que precisas, que recursos humanos, sobre todo humanos, porque ao final os técnicos resolvense case sempre, pero sobre todo contar cun equipo humano con iniciativa, con ganas, con creatividade. Producíronse casi uns 1000 vídeos de arquivo, que neste momento estamos subindo mensualmente entre 50 e 60 vídeos. Plantexome este proxecto como un lugar común para os galegos, un espacio común que podemos ter gracias ao progreso da tecnoloxía, gracias ao progreso da tecnoloxía dentro tamén da propia empresa, e no que compartir con eles o noso traballo, pero é un espacio para compartir coa cidadanía e con todos os galegos, con todos os que están aquí, fora, e con todo o que se queira chegar ao noso dominio. Esperemos poder seguir contando durante moito tempo e seguir recompilando estes documentos para formar parte do Arquivo Histórico de Galicia.